creen pois, un segmento da sociedade conservadora, ata a xustiza está posta patas arriba e, dende logo, os seus profesionais non se ven máis que abocados a exercer os lexítimos dereitos de manifestación e de protesta para poder conseguir o que, dende logo, se está privando por parte dos xestores públicos que temos na actualidade. Como coñece vostede perfectamente nesta iniciativa, cuxa título é moi longo, o que as preguntas que lle formulamos, que son tres, teñen a ver xustamente coa dramática situación que están a vivir un colectivo moi relevante, 1.500 en todo o Estado, moitos no noso país, un colectivo moi relevante dos chamados, vulgarmente, se me permite, xuíces ou magistrados, magistradas sustitutos, digo, para que nos entendamos, non? Como sabe vostede ben, ademais, poderíamos falar, non, de que estamos a falar de a parte máis feble da xustiza ou quizáis, como eles mesmos se denominan, non? Pois a man de obra barata da xustiza, non? Parece que en todos na división do traballo parece que sempre existe isto, pero tamén parece que na xustiza efectivamente nos atopamos nesta mesma situación. É certo que coñecerá vostede perfectamente que no BOE do 6 de marzo de 2015 o din eles, eu literalmente transcribo que me din eles, igual que eles falan de ere encuberto, é dicir, que estas son palabras que eu traigo aquí que veñen directamente das mans deles mesmos, non? Supoño que o director xeral de Xustiza coñece perfectamente o que se ten publicado o 6 de marzo de 2015 no que atinxe particularmente a estes profesionais sustitutos en Galicia, que nos vai colocar, temos aquí a publicación, pois efectivamente en tan só 40 profesionais que van atender necesidades inxentes de reforzo, inxentes no noso país, e que van concentrar 15 na Coruña, 15 en Pontevedra e os restantes nas provincias do interior, non? Pero nun recorte profundo, porque pasamos pois, na última convocatoria do 2012, pois, como poñemos na iniciativa, de 107 prazas que viñan funcionando ou prestando estas funcións. É certo que todo sométese á regla da austeridade do señor Montoro, que é cargar os servicios públicos, atacar e precarizar aos traballadores e traballadoras públicas e prestar unha deficiente administración de xustiza. Digo isto porque efectivamente o aforro que conseguiu o señor Montoro foi nada máis nada menos 53 millóns de euros, pero vostede sabe igual que a min que 53 millóns de euros é unha cousa bastante pequena nun colectivo bastante amplio como é xustamente ao que nos estamos a referir, a xustiza en xeral ou o Ministerio de Xustiza en particular, non? E esta política, non, do Partido Popular de aforro permanente, o que nos está evidenciando é que efectivamente estamos sacrificando un ben absolutamente imprescindible como é unha das patas do Estado de Benestar, que nada máis nada menos que a Administración de Xustiza, non? Como vostedes sabe, ese recorte deses 50, ou esa gañanza, como pode ver o señor Montoro, de 53 millóns de euros, pois supón nada máis nada menos que teñamos unha reducción, non, dun 20% da plantilla xudicial, coa que está chovendo de maneira singular, non? Esta pretensión non la piden moitos xuices e xuizas sustitutos, pues, de Lugo, non? De maneira particular, falamos novamente de corrupción, pero de moitas corrupcións, non, que hai e que precisan efectivamente de reforzos inmediatos. Pero tamén falamos de que, según os datos oficiais que temos, ese recorte que Montoro tan só eleva en 53 millóns de euros e que teñen rostros humanos detrás e que efectivamente está retardando pois, un 30% dictar resolucións respecto de cuestións que son, dende logo, sustanciais no día de hoxe na nosa sociedade, non? Efectivamente, a Lei 8/2012, que é a que justamente incorpora, non, o principio da austeridade na xustiza, non, literalmente deficiencia orzamentaria na Administración de Xustiza, e a que está conlevando justamente a imposibilidade de que se estean contratando estes profesionais que necesitamos. Pero tampouco menor a norma que se publicou o 6 de marzo, perdón, do 2015,
e a instrucción que se dicta dende o Consello Xeral para aplicación tremendamente restrictiva dos chamados xuíces sustitutos. Digo, por ler unha parte da instrucción, non que é demoledora, é dicir, por non dicir todo o que non se vai cubrir, que xa sabemos o que non se vai cubrir, non prácticamente nada, en verán non se vai cubrir nada, pero para que quede claro, non? Pois de maneira taxante recorda, e o di así expresamente, que deberán agotarse todas as posibilidades de sustitución entre titulares como primeira forma de substitución, entre outras. Non? Pero tamén é certo que, dende logo, a pretensión, non, de acumular estas tarefas que facían profesionais sustitutos, denominados sustitutos, en nos xuíces, xuizas ou magistrados titulares, primeiro con ese amodo de abonar 600 euros máis ao mes, e despois, no, bueno, tamén co incremento do complemento de destino e demais, dende logo son fórmulas absolutamente fallidas. Eu sei que vostede o sabe, señor director xeral, como eles mesmos nos din, é dicir, acumular nunha xornada ordinaria dun xuiz ou dunha xuiza a atención de todo isto que estamos a falar, dende logo, por moito que perciban 600 euros máis, o día ten 24 horas para desenvolver o traballo dun xuiz ou dunha xuiza. A cabeza funciona ao ritmo que funciona, por tanto, vostede sabe que isto é un mecanismo absolutamente fallido, non? Por outra banda, é certo que estes profesionais están exixindo o cumprimento por parte do noso Estado da directiva que contempla esta realidade, pero tamén somos coñecedores da sentenza recente que se ten dictado en febreiro, que non equiparaba os seus dereitos aos xuíces titulares, pero, como sabe tamén vostede, estes colectivos, por suposto, recurrirán a Europa xustamente para seguir exixindo e defendendo os seus dereitos. Que, como ben sabe vostede, e aquí unha reflexión máis, é que estes profesionais están como agora mesmo como unha bolsa de sustitución, pero nunhas condicións absolutamente leoninas, porque son profesionais que están, digamos, que a espera de que se faga algo con eles, non poden compatibilizar nada, como sabe vostede, non poden exercer de nada agás o que ten que ver con as materias docentes ou académicas e demais. Estamos, dende logo, xenerando unha enorme indefensión nun colectivo importante que, ademais, ten unhas consecuencias brutais na propia Administración de Xustiza. As tres preguntas. Avaliou a Xunta de Galicia os impactos que está tendo a esta norma restricta, non? Do Goberno Central? E vai tomar ou tomou algunha medida paliativa? Que xestión se fixeron co Goberno Central, se es que as houbo, como lle decimos, para xustamente tratar a situación dos xuíces e xuizas suplentes? E respecto dos dereitos, non, destes propios profesionais, se teñen previsto facer algo? Dende logo, creemos que merece unha atención especial e, sobre todo, insisto, non, polas condicións nas que se atopa este colectivo no noso país. Nada máis e moitas grazas.